agradecerles a todos ustedes su presencia. O turismo deportivo cotiza se alza, xerando 12.000 millóns de euros o ano en España, datos do ano 2017. Tal e como destacaron hoxe os profesionais do sector na xornada profesional organizada pola Deputación de Ourense a través do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico, na que participaron 120 persoas para actualizar os seus coñecementos sobre esta actividade que supón o 10% do fluxo turístico en España. Os expertos que interviñeron estiveron organizados en 4 temáticas. Coincidiron na importancia de innovar constantemente en materia de deporte, da necesidade de empregar as novas tecnoloxías e sacarlle o máximo rendemento para darlle valor engadido ao turismo deportivo, ofrecendo aos usuarios experiencias inmersivas ou outras posibilidades para o desfrute do deporte. Tamén, ao longo da mañá, a través das experiencias prácticas dos relatores, os participantes puderon coñecer como se pode transformar unha academia, unha infraestructura deportiva, nun dos principais atractivos turísticos dun territorio. Os expertos tamén coincidiron no impacto económico que ten o deporte nos territorios e na importancia de desestacionalizar os deportes, para que ese impacto non varíe moito ao longo do ano. Outra das conclusións ás que chegaron os profesionais esta mañá é o recurso que teñen as entidades para transmitir os seus valores a través do patrocinio de eventos deportivos. Isto é asociar unha empresa a un deporte en concreto. No eido do patrocinio tamén se destacou o papel que xerce Ourense no panorama automobilístico español, con máis de 50 anos de historia collendo rallies na provincia. Coa celebración deste cumio cúmprese unha das propostas realizadas polo presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, que no pleno sobre o estado da provincia, celebrado pasado 6 de novembro, propuxo o desenvolvemento desta xornada para fondar na estrategia de creación dun ecosistema de turismo deportivo que impulsa a Deputación de Ourense.